Bem-vindo ao canal Fenômenos Inexplicáveis. Subscreva o nosso canal, pois publicamos diariamente histórias sobre fenômenos misteriosos baseados em factos reais. Apoie-nos. Gosta se gosta do que fazemos por si. 16 de novembro de 1966. 17 horas. Point Pleasant, Virgínia Ocidental. As luzes brilhantes da Ponte Silver refletem-se nas águas escuras do rio Ohio. Um vento frio arrepia os ossos. Milhares de automóveis atravessam a estrutura de aço que liga a Virgínia Ocidental ao Ohio. Os condutores não imaginam que 13 meses depois, a 15 de dezembro de 1967, a ponte vai desabar no rio congelado, ceifando 46 vidas. Mas muito antes do desastre, os habitantes de Point Pleasant e arredores começaram a deparar-se com algo inexplicável. Uma criatura que ficaria para a história como o Homem-Traça. Uma criatura cuja aparição, segundo muitas testemunhas, prenunciava uma tragédia iminente. Roger e Linda Scarberry, Steve e Mary Mallet, estão a conduzir por uma estrada deserta perto da fábrica abandonada de TNT na região de McClendy. O relógio marca 23:30. O céu está salpicado de estrelas. O radio do carro chía con estática. Roger semicerra os ollos, perscrutando a escuridano para lado parabrisas. Algo se move nos antigos portones da fábrica. Algo grande. Que rayo é isto? A voz de Roger tremeu cando pisou o travón. Os faróis do carro revelan unha silueta na escuridano que neñún dos cuatro conseguirá esquecer para o resto da vida. E este é apenas o inicio de unha onda de encontros con unha criatura que vai aterrorizar toda a cidade durante 13 meses. Esta historia baséllase exclusivamente en depoimentos de testemuñas, relatorios oficiais, artigos de jornais e documentos compilados pelo jornalista e investigador John Keel no seu libro The Mothman Prophecies, 1975, ben como noutras fontes fidedignas. Todos os nomes, datas, locais e eventos son auténticos. A 12 de novembro de 1966, 5 coveiros traballan nun cemiterio en Glendenia, West Virginia, a 128 kilómetros de Point Pleasant. O sol ponse, deixando as lápides con unha cor vermello sangue. «Ollem!» Kenneth Duncan aponta para as árbores á beira do cemiterio. Os outros congelan, perscrutando o crepúsculo. Unha figura escura emerxe das árbores que os coveiros descreverían máis tarde como un homen castaño. A criatura sobrevoa e desaparece sobre a colina. Algúns segundos depois, regresa e sobrevoa novamente o cemiterio. «Jesús Cristo!» Duncan exclama en cuanto os 5 corren para os seus carros. Este incidente viría a ser un dos primeiros avistamentos documentados de unha criatura a que os habitantes locais máis tarde chamarían Homem-Traza. No entanto, os propios coveiros descoñecían o que tiñan visto e referíanse simplesmente á criatura como o Homen Voador. Reportaran o incidente ao jornal local, mas a maioría dos leitores desvalorizouo como unha farsa. Ninguén percebe que isto é apenas o prenuncio de unha onda de fenómenos paranormais que barrerán a región nos próximos 13 meses. 15 de novembro de 1966. Noite. Neymeyer e Thomas Bennett cazan na floresta perto de Point Pleasant. As follas secas estalan sobe os pés, espingardas en riste. Há cualquier coisa ali, susurra Bennett, apontando para unha abertura nas árbores. Neymeyer levanta a espingarda, apontando para a silueta escura que se move entre os troncos das árbores. Ele puxa o gatillo, mas a criatura non cai. En vez diso, abre o que os cazadores descreverían máis tarde como asas de 3 metros de largura, cerca de 3 metros, e plana acima das copas das árbores. Nunca vi nada asín, diría máis tarde Bennett ao Athens Messenger. Os cazadores descreven a criatura como unha figura humanoide con cerca de 2,1 metros de altura, con ollos vermellos e brillantes do tamaño de reflectores de bicicleta. Teña certeza de que non é un páxaro nen un morcego. É demasiado grande, demasiado humanoide. Após este incidente, Neymeyer recúsase a regresar á floresta durante varias semanas, e Bennett comeza a carregar a súa arma con balas de prata,
embora nunca o admita públicamente. 16 de novembro de 1966, 23:30. Una antiga fábrica de TNT perto de McClendy, Virginia Occidental. Roger y Linda Scarberry e Steve y Mary Mallet regresan de un paseillo pelas estradas rurais. Os 4 jovens, 2 deles recén casados, non imaxinan que aquela noite vai mudar as súas vidas para sempre. Roger traba bruscamente perto dos portones de unha fábrica abandonada. Os faróis revelan unha figura alta na escuridán. Nun relatorio que máis tarde entregaría ao xerife George Johnson, Scarberry descrevería a criatura desta forma. Tiña entre 1,80 e 2,10 metros de altura. Tiña grandes ollos vermellos, como reflectores de bicicleta. O seu corpo era cincento e as súas asas, dobradas atrás das costas, tiñan unha envergadura de pelo menos 3 metros. Meu Deus! Linda grita en cuanto a criatura se vira para o carro, e os seus ollos comezan a brillar nun vermello vivo. Roger pisa fundo no acelerador. Os pneus cantan no asfalto en cuanto o carro arranca. Pelo retrovisor, ven a criatura abrir as asas e levantar voo. «Está a seguirnos!» Mary soluza histéricamente no banco detrás. O carro está a máis de 160 km/h en direzón á zona poboada máis próxima, Point Pleasant, mas a criatura mantén o ritmo, voando paralelamente ao carro á altura dos postes telefónicos. Ao chegaren á cidade, dirixíranse inmediatamente para o gabinete do xerife. Os 4 ficaran en xoque. Os seus depoimentos foron registados pelo vicexerife Millard Holley, que máis tarde admitiu aos xornalistas que nunca tiña visto persoas tan asustadas. Este encontro será o primeiro avistamento oficialmente documentado do Mothman. 17 de novembro de 1966. Mañá. Gabinete do xerife do condado de Mason, Point Pleasant. O xerife George Johnson relea as declaracións dos 4 jovens. Suspira e esfrega a ponta do nariz. Acreditan esta historia? Pregunta a xerife Holley. Coñezo estes tipos. Non beben, non usan drogas. Scarberry é motorista de autocarro escolar. Non inventarían iso. Mas o xerife non ten tempo para terminar o seu pensamento. A porta ábrese e un agitado Marcel Towers, funcionario da empresa de electricidade, entra no escritorio. Xerife, o señor precisa de ouvir isto, dis, sentándose enfrente a Johnson. Onte na noite, por volta da 1 da tarde, estaba a facer manutención na antiga central, e vi esta criatura. A descrición de Towers coincide quase exactamente con a de Scarberry e dos Mallets. Unha figura humanoide alta, con asas enormes e ollos vermellos brillantes. Towers acrescenta un pormenor. Cuando virou a cabeza na miña dirección, ouvi un son semellante ao guincho de un rato gigante. O xerife Johnson decide visitar pessoalmente o local dos alegados encontros con a criatura. Ele e Holley viaxan até a fábrica abandonada de TNT. 17 de novembro de 1966. Mellodía. Unha fábrica de TNT abandonada. O xerife Johnson e a axente Holley pasan lentamente pelos portones abertos e enferruxados. O complexo foi construído durante a Segunda Guerra Mundial e abandonado pouco depois. Producía trinitrotolueno para o exército. Este é un lugar asustador, comenta Holley, ollando para as órbitas vacías das llanelas dos edificios abandonados. Reparan en pegadas no xaón perto do portán, onde Scarberry e os Mallet viran a criatura. O xerife sai do carro e agáchase, examinando as pegadas. Parecen pegadas humanas, mas son extrañas, dis. Son demasiado grandes e... O formato está errado. No seu relatorio oficial, Johnson escrevería máis tarde: as pegadas asemellábanse a pegadas humanas, mas tiñan un formato invulgar, máis estreitas e compridas. O tamaño correspondía a un calzado de aproximadamente 14, cerca de 32 centímetros. Continúan a inspeccionar o local. A central cobre máis de 40 hectares e é constituída por decenas de edificios ligados por túneis subterráneos. A maioría das estruturas está en mau estado. Há aquí búnkers para almacenar explosivos, explica Johnson. Foran construídos con paredes e tetos reforzados para que, se ocorrese unha explosán,
a forza fose direccionada numa única dirección. Estes búnkers, como o jornalista John Keel viría a descobrir máis tarde, ficarían coñecidos como casas dos amaldizoados por causa das historias aterradoras a eles asociadas. 18 de novembro de 1966. Journal Point Pleasant Register. A editora Mary Hayer publica un artigo sobre os extraños encontros de habitantes locais con unha criatura descoñecida. Ela decide no usar o termo «homem traza». Outro xornalista usaría ese termo algúns días depois. O telefone encima da mesa de Mary toca. É Kathleen May, unha dona de casa de 38 anos de Salem, unha pequena cidade perto de Point Pleasant. Miss Haire? Li sobre aquela extraña criatura no xornal da mañá. Tamén a vi. Onte na noite, por volta das 2:30. Mary pega rapidamente nun bloco de notas en unha caneta. Estaba a regresar a casa con o meu pai e os meus 3 fillos, conta Kathleen. Pasamos por unha casa abandonada na North Main Street. As crianzas comezaron a gritar que tiñan visto algo no tellado. Paramos e... lá estaba, grande, cincento, con uns enormes ollos vermellos. A descrición de Kathleen coincide con o que Scarberry, os Mallets e Towers dixeron. Ela enfatiza particularmente os ollos da criatura. Eran enormes, como farois de automóveis, e brillaban nun vermello intenso. Nunca vi nada asín e nunca esquecerei aquele ollar. Kathleen acrecenta que, após o encontro con a criatura, comezou a ter problemas de visión e fortes dores de cabeza. Un relatorio médico que ela recebeu posteriormente no Hospital do Condado de Mason confirmou conxuntivite, posiblemente causada por estrés extremo. 19 de novembro de 1966. Mañá. Escuadra de Point Pleasant. O xerife Johnson convoca unha reunión de emergencia. Mais 7 relatos de avistamentos da criatura misteriosa foron recibidos nas últimas 24 horas. A situación está a ficar fora de controlo, dis, dirixíndose aos seus asistentes. As persoas están asustadas. Algunhas até están a armarse. Sally Jane White, unha enfermeira de 41 anos da región de Newport, relata o seu encontro con a criatura na noite pasada. Estaba a regresar a casa do meu turno da noite. Por volta das 3 da mañá, en cuanto pasaba pelo antigo cemiterio Cypress, algo grande voou sobre o meu carro. Parei e vío encima de unha lápide. Era enorme, con asas de anjo, mas definitivamente non era un anjo. Half Thomas, un agricultor de Galípolis, relata que o seu rebaño de ovellas ficou inquieto no día anterior á súa visão da criatura. Non saían do celeiro. Depois vía no tellado da casa. Cuando lle apontei a miña lanterna, os seus ollos brillaban como os de un animal selvagen, só que vermellos. O xerife Johnson decide organizar unha equipa de busca para vascullar o local da fábrica abandonada de TNT. Inclúi 6 policías e cazadores locais voluntarios. 19 de novembro de 1966. Noite. Unha fábrica de TNT abandonada. Un grupo de busca, organizado pelo xerife Johnson, vasculla a área. Lanternas iluminan os edificios degradados e as rúas cobertas de mato. Divídanse en 3 grupos, ordena o xerife. Verifiquen todos os búnkers e teñan cuidado. Moitos edificios poden ruir. Thomas Gordon, un cazador local, e a xerife adjunta Holly inspeccionan o búnker 7. O interior está escuro e húmido. O feixe de unha lanterna revela extraños símbolos pintados nas paredes. O que é isto? Gordon aponta para os deseños. Parecen símbolos escondidos, responde Holly. Os adolescentes costuman vir aquí. Dan festas, realizan sesóis espíritas. De repente ouven un farfallar. Algo grande móvese no canto máis distante do búnker. Holly aponta a súa lanterna nesa direzón e ve 2 pontos vermellos que desaparecen inmediatamente. «Ya viu iso?» Susurra a Gordon que ya sacó da súa arma. Sin. Ollos, como os daquela criatura. Avanzan lentamente, mas non a ninguén no canto do búnker. Há apenas un xeiro extraño, como cablaxen eléctrica queimada. Descrevería Holly máis tarde no seu relatorio. Após saíren do búnker, ouven un grito vindo do outro lado do complexo. Todo o grupo de busca reúnese no búnker 11, onde un dos voluntarios, James Wickline,
afirma ter visto unha criatura a sobrevoar o tellado. Era enorme, con unha envergadura de pelo menos 3 metros, dis, entusiasmado. A busca continúa até tarde da noite, mas non he encontrado máis neñún vestigio da criatura. 21 de novembro de 1966, de Charleston Gazette. O jornalista Ronald Mallet, sen relación con Steve Mallet, escribe un artigo sobre unha extraña criatura vista pelos habitantes de Point Pleasant. Utiliza pela primeira vez o termo Mothman, inspirado na popular banda deseñada do Batman. Marisco avistado perto de Point Pleasant, e a manchete que será vista por millares de leitores no día seguinte. No artigo, Mallet cita Mary Mallet. Os seus ollos eran hipnóticos. Cuando ele ollaba para min, eu non me conseguía mexer. Sentía que ele estaba a ollar directamente para a miña alma. O artigo gerou unha enorme repercusión. A redacción comezou a receber decenas de chamadas de persoas que afirmaban ter visto a criatura, mas tiñan medo de falar. Entre eles está Connie Carmona, unha empregada de mesa de 23 anos de Galípolis. Vio a cerca de unha semana, cuando regresaba do traballo. Estaba parado debaixo de un poste de iluminación como unha persoa normal, mas cuando me aproximei abriu as asas e voou. Quase desmayei de medo. A Policía do Condado de Mason está a resistar cada vez máis relatos de avistamentos do home en traza. O xerife Johnson comeza a manter un fixeiro especial, mapeando os locais dos alegados avistamentos. 24 de novembro de 1966. Consultorio do psiquiatra Dr. Robert Galbraith, Charleston, West Virginia. O Dr. Galbraith encóntrase con Linda Scarberry, unha das primeiras testemuñas do home en traza. «Como están os teus pesadelos?», pregunta o médico, tirando notas nun caderno. «Non paran», responde Linda, esfregando as maus nervosamente. Todas as noites vello os ollos dele, acordo a suar frío. Após o encontro coa criatura, Linda comezou a ter graves problemas de sono. No seu relatorio médico, a doctora Galbraith escreveu: «A paciente sofre de perturbación de estrés postraumático causada pelo xoque sofrido. Os sintomas físicos inclúen tremores nas maos, aumento da frecuencia cardíaca ao mencionar o incidente e insomnia crónica». Linda non é a única testemuña que procurou ayuda psicológica. Kathleen May, para allendo os problemas de visiale, comezou a sofrer ataques de pánico. Steve Mallet deixou o emprego e prácticamente deixou de sair de casa. O Dr. Galbraith, céptico en relación ás historias de Mothman, escrevería máis tarde nun periódico médico: «Quero que estas persoas viran fose real ou imaginario, o efeito na súa psique foi, sen dúbida, traumático». 25 de novembro de 1966. Biblioteca Central de Point Pleasant. Mary Hare, do Point Pleasant Register, está a vascullar jornais e documentos antigos, tentando encontrar referencias a fenómenos semellantes no pasado. Ela descobre un artigo de 1819 que fala de un home voador con asas como as do diabo, avistado por agricultores locais. Na década de 1880, os residentes do viciño condado de Mason relataran un anxo negro a perseguir unha carrualle en solitaria por unha estrada escura. A descoberta máis intrigante é unha lenda sobre os indios Shawnee, que habitaban estas terras antes da chegada dos europeus. Segundo as súas crenzas, unha criatura chamada Guaupini, un pásaro da morte ou arauto do infortunio, vivía na zona onde os ríos Ohio e Kanawha converxían, exactamente onde hoxe se sitúa Point Pleasant. Reza a lenda que o aparecimento do Guaupini precedeu grandes desastres, epidemias, guerras, inundazones. Os nativos americanos acreditaban que a criatura non causaba desastres, mas antes os alertaba, aínda que de forma asustadora. Mary Hare publica as súas descobertas nun jornal, trazando paralelos entre as lendas e os encontros modernos con o home en traza. O artigo atrae a atención dos investigadores paranormais e os primeiros cazadores de fantasmas comezan a chegar a Point Pleasant. 1 de decembro de 1966, área de Galípolis Ferry, a poucos kilómetros de Point Pleasant. O agricultor Ralph Thomas sai para verificar o seu rebaño logo de mañá cedo. Repara en varias ovellas caídas inmóveis no chão. Aproximándose, Thomas ve unha cena horrível.
5 ovellas están mortas e todas ten feridas extrañas no pescozo. 2 buracos redondos como marcas de dentadas. Mas o máis extraño é que prácticamente non há sangue nos corpos. Non parece obra de coyotes ou de cães, diría máis tarde o veterinario Samuel Clayton, que examinou os animais mortos. Os ferimentos son moito precisos, como se tivesen sido feitos con un instrumento cirúrgico. E a completa ausencia de sangue... Nunca vi nada así. Nas 2 semanas seguintes, casos semellantes serían reportados en máis 7 exploraciones agrícolas nun rayo de 32 kilómetros de Point Pleasant. No total morreran máis de 30 animais, a maioría ovellas, mas tamén varios cães e até un cabalo. Todos apresentaban ferimentos idénticos e neñún sangue. O xerife Johnson está a reunir unha forza tarefa especial para investigar estes incidentes. A teoría oficial da policía é que se tratou de ataques de cães selvágens, mas os habitantes locais están convencidos de que o home traza está por trás deles. 5 de decembro de 1966. Noite. Casa da familia Bennett, a 8 kilómetros de Point Pleasant. Thomas Bennett, o mesmo cazador que foi un dos primeiros a encontrar a criatura, está sentado na varanda con unha espingarda carregada. A súa esposa Elizabeth está a adormecer as crianzas. Nas últimas 2 noites, a familia ten ouvido sons extraños vindos do tellado, algo entre un rangido e un rangido. E esta tarde, a súa filla de 7 anos, Sarah, afirmou ter visto un homen grande con asas do lado de fora da llanela do seu cuarto no segundo andar. «Papá, ele virá buscarme?» Perguntou ela antes de ir para a cama. «Non, querida. O papá non vai deixar que ninguén te faza mal», respondeu Thomas, beillando a filla na testa. O reloxio marca 22:15 cando Thomas ouve un barullo no tellado. O mesmo son de raspaxen. Depois, alguén bate a llanela do segundo andar, o cuarto de Sarah. Thomas entra a correr en casa, sobe as escadas a correr e irrompe pelo cuarto da filla. Sarah está sentada na cama, apontando un dedo trémulo para a llanela. Ele está aquí. Existen 2 pontos vermellos brillantes na llanela. Thomas levanta a arma e dispara. O vidro estillázase. A criatura lá fora solta un grito agudo e voa para a escuridão. Na mañá seguinte, Thomas encontra varias penas pretas debaixo da llanela do cuarto da filla. Leválas á polícia, mas os exames laboratoriais não conseguirão determinar a que espécie pertencem. O relatório apenas afirmará que a estrutura das penas é atípica para as espécies de aves norte-americanas conhecidas. 7 de dezembro de 1966, Athens Messenger, Athens, Ohio. A jornalista Mary Holt entrevista Betty e Brad McLaughlin, um casal de Parkersburg que afirma ter encontrado o Mothman na Ponte de Prata. Aconteceu há 2 dias, por volta da meia-noite, conta Betty. Estávamos a regressar do cinema em Point Pleasant. A meio da ponte, o carro morreu de repente. O Brad saiu para verificar o motor e foi aí que o vimos. Estava de pé no parapeito da ponte, continua Brad. Era alto, com pelo menos 2,10 metros de altura. Quando lhe apontei a lanterna, os seus olhos brilharam de vermelho. O casal afirma que a criatura abriu as asas e voou sobre o rio. Mas o mais estranho aconteceu a seguir. O carro ligou sem problemas, mesmo sem ter respondido a qualquer tentativa de o ligar antes. Sou mecánico há 20 anos, diz Brad, e non consigo explicar o que aconteceu ao carro. Foi como se algo estivese a bloquear a parte electrónica, e depois parou. Nas próximas semanas, habería pelo menos máis 10 casos de carros a parar inexplicabelmente perto da Ponte de Prata, especialmente á noite. Na maioría dos casos, os condutores relataran luces extrañas sobre o río ou figuras invulgares na ponte. 12 de decembro de 1966. O director da Defensa Civil do Condado de Mason, Cliff Duncan, realiza unha reunión con as autoridades locais e representantes da policía. A situación está a tornarse seria, dis, mostrando un mapa do condado con avistamentos do home en traza asinalados. Nas últimas 3 semanas, recebemos 42 relatos de avistamentos. As persoas están aterrorizadas. Algumas recúsanse a sair de casa depois de escurecer.
O xerife Johnson relata as medidas tomadas. As patrullas foran reforzadas, especialmente na área da fábrica abandonada de TNT. Foran organizadas equipas de busca, e a Ponte de Prata está sob vigilancia constante. Tamén pedimos ayuda a ornitólogos da Universidade da Virginia Occidental, acrescenta. Acreditan que as persoas poden ter visto algún tipo de ave invulgarmente grande, tal vez unha especie rara de grou ou garza. No entanto, esta teoría non explica os ollos vermellos brillantes, a forma humanoide e a capacidade da criatura para perseguir carros a alta velocidade. Tamén presente na reunión esteve John Keel, jornalista e investigador paranormal que chegou a Point Pleasant atraído pelas historias do Homen Traza. Máis tarde escrevería as profecías do Homen Traza, que se tornaría o estudo documental máis abranllente destes acontecimentos. Keel presenta a súa teoría. Tal vez non estellamos a lidar con unha criatura biológica no sentido habitual, mas con algo diferente. Algo que está de alguma forma ligado ás anomalías electromagnéticas da área. 15 de decembro de 1966, exactamente un ano antes do desastre. Ponte Silver. O enxeñeiro do Departamento de Transportes da Virginia Occidental, Robert Carr, realiza unha inspección de rutina á estrutura da ponte. Notei unha vibración invulgar nunha das correntes de suspensión. Escrevería máis tarde no seu relatorio. Mas o estado geral da ponte cumpre as normas técnicas. Carr non sabe que é nesta corrente, no 13º elo do lado leste, que ocorrerá unha rotura fatal no espazo de un ano, levando ao colapso de toda a estrutura. Nesta mesma noite, Carr testemunha outra aparición do Homen Traza. Após terminar o seu traballo, regresa ao seu carro, estacionado ao pá da ponte, cando repara nunha figura alta de pé no parapeito. No inicio pensei que fose suicidio. Contaría máis tarde aos repórteres. Gritei, «Ei, o que estás aí a facer?» E depois ele virouse e eu vi os seus ollos, vermellos e brillantes. Abriu que parecían ser asas e voou para lonxe. Carr relatou inmediatamente o avistamento á policía. O xerife Johnson enviou unha patrulla, mas non encontrou cualquier vestigio da criatura. No entanto, un dos policías, Harry Collins, afirmou ter visto luces extrañas sobre o río. No seu diario, Carr escreverá: «Vi algo extraño na ponte Ose. Espero que non sexa mau sinal». 20 de decembro de 1966. A estación de radio local WTIP transmite unha entrevista con o Dr. Robert Smith, profesor de psicología na Universidade Marshall, que ofrece a súa explicación para o fenómeno Mothman. «Estamos perante un caso de histeria colectiva», declara. As testemuñas iniciais viran probablemente algún grande animal noturno, unha corulla, unha garza ou até un grande morcego. A súa historia, divulgada pela imprensa, desencadeou unha reación en cadella. As persoas comezaran a interpretar ocorrencias comuns como encontros con unha criatura misteriosa. Moitos residentes de Point Pleasant están indignados con esta explicación. O Point Pleasant Register recebeu unha carta de Roger Scarberry. Se o profesor Smith tivese visto o que nos vimos, non estaría a falar de histeria colectiva. Esta criatura é real, e os seus ollos, non se pode esquecer os seus ollos. Kathleen May, que aínda sofre de problemas de visión após o seu encontro con o Homen Traza, acrescenta: «Eu non estaba a ler jornais nen a ouvir radio cando vi a criatura. Nen sabía que outras persoas a tiñan visto. Como é que a súa teoría da histeria colectiva explica iso, profesor?» Mas a explicación céptica encontra apoio entre moitos moradores, que preferen unha explicación racional para o terrível descoñecido. 25 de decembro de 1966. Natal. A igrexa de São Paulo en Point Pleasant está repleta de fiéis. O pastor James Taylor discursa para o seu rebaño. «Moitos de vós están con medo», dis. «Están a acontecer coisas extrañas na nosa cidade. Mas lémbrense das palabras da Escritura. Non teñáis medo, pois eu estou convosco. Non vos asustéis, pois eu sou o voso Deus». Após o culto, moitos fiéis contan historias de encontros con o Homen Traza. A familia Baker relata ter visto a criatura no cemiterio atrás da igrexa.
George Wilson afirma que ela seguiu o seu carro pela autoestrada 62. John Keel, tamén presente no culto, rexista todos estes testemuños. Refere que o número de relatos de encontros con a criatura comezou a diminuir nas últimas semanas, mas as persoas aínda teñen medo, escreve nas súas notas. Elas senten que este non é o fin, que esta criatura está á espera de algo. No seu libro, The Mothman Prophecies, Keel viría a suxerir que a criatura estaba de alguma forma ligada a unha premonición de desgraza, unha premonición inconsciente colectiva de un desastre inminente en Silver Bridge. Desde janeiro de 1967, a casa da familia Mallet, Steve e Mary Mallet prepáronse para se mudar de Point Pleasant. Non podemos ficar máis aquí, explica Mary a Mae. Cada vez que saio depois de escurecer, sinto como se estivese a observarme. Non consigo viver asín. Steve ten sofrido con pesadelos desde o seu encontro con o home en traza. Acorda a suar frío e a gritar por causa de ollos vermellos. Un médico diagnosticoulle trastorno de ansiedade. Os Mallet non foron a única familia a deixar Point Pleasant. De acordo con os dados compilados por John Keel, entre novembro de 1966 e janeiro de 1967, aproximadamente 15 familias abandonaron a cidade, ligando direta ou indirectamente as súas decisiones aos acontecimentos que rodearan o Mothman. O xerife Johnson está a tentar acalmar os moradores. Está a intensificar as patrullas, especialmente na área enredor da fábrica abandonada de TNT. Mas fenómenos extraños continúan. Fallas de energía inexplicáveis, interferencias telefónicas, ruídos extraños á noite. Era como se toda a cidade estivese sob algún tipo de maldición, diría un residente máis tarde nunha entrevista a John Keel. 15 de febreiro de 1967. Gabinete do xerife do condado de Mason. O xerife George Johnson analiza os relatos de avistamentos do home en traza no último mes. Houve apenas 3, significativamente menos do que en novembro e decembro do ano anterior. Tal vez teña finalmente desaparecido? Sullere a delegada Holly. Ou está a espreita, responde Johnson, pensativo. No mesmo día un visitante invulgar chega ao gabinete do xerife. Indra Dyer, un Shawnee da reserva de Oklahoma. Tiña lido sobre o home en traza nos jornais e vello a Point Pleasant para partillar o coñecimento do seu pobo. As lendas de Shawnee falan de Baupini, a ave da morte, explica Dyer. Aparece antes de grandes desastres. Os nosos antepasados viranna antes da epidemia de varíola da década de 1770, que ceifou centenas de vidas. E depois antes da batalla de Point Pleasant, en 1774. O xerife desconfía destas historias, mas ouve atentamente. Dyer continúa. Baupini no causa azar. Ele alerta para iso, tenta prevenilo, mas as persoas véenno sempre como un monstro. Depois de Dyer se ir embora, o xerife Johnson resista a súa historia no relatorio oficial, embora a trate como folclore e non como unha explicación real do que aconteceu. Desde maio de 1967, Ponte de Prata. Os enxeñeiros do Departamento de Transportes realizan unha inspección de rutina á estrutura da ponte. Descobren pequenas fisuras nun dos elos da corrente de suspensón principal, mas non as consideran críticas. A ponte foi construída en 1928 e non foi concebida para suportar cargas modernas, observou o enxeñeiro James Dixon no seu relatorio. No entanto, desde que as restricións de peso dos vehículos sexan cumpridas, a estrutura mantense segura. A construzao de unha nova ponte sobre o río Ohio está programada para comezar en 1978. No entanto, a ponte Silver existente está planeada para permanecer en uso até que a nova estesa concluída. No mesmo día, a jornalista Mary Holt escreveu un artigo para o Athens Messenger sobre un encontro con o home en traza ocorrido na ponte no día anterior. Unha testemuña ocular, o camionista Harold Parker, de 45 anos, afirmou ter visto a criatura empoleirada nun dos cabos de suspensión. Era cincento, con asas enormes, dice Parker no artigo.
Cuando bucinei, ele virou a cabeza e vi os seus ollos, vermellos como farois. Depois, abriu as asas e voou en direção ao Ohio. Esta é uma das últimas aparizones documentadas do Mothman antes da traxedia que viría a ocorrer 7 meses depois. 15 de jullo de 1967. Sidney McNeely, psiquiatra de Huntington, publica un estudo sobre o fenómeno do home traza no American Journal of Psychiatry. Analiza 67 casos de encontros con a criatura, rexistrados entre novembro de 1966 e junho de 1967. A maioría das testemunhas son individuos psicológicamente saudáveis, sen antecedentes de doenza mental ou abuso de substancias. Escreve McNeely. As súas descricións da criatura son notablemente consistentes, principalmente en relación ao tamaño, forma e cor dos ollos. McNeely ofrece varias explicaciones psicológicas para o fenómeno, desde a histeria en masa á proyección do medo inconsciente colectivo, en termos da psicoloxía junguiana. Curiosamente, no seu estudo, observa unha anomalía estatística, unha concentración anormalmente elevada de relatos de encontros con a criatura nas inmediazones da Ponte de Prata e da fábrica abandonada de TNT. Estes dois locais representan 73% de todos os locais de avistamentos. McNeely observa tamén a distribuición temporal dos encontros. Un pico en novembro-decembro de 1966, seguido de un declinio y un novo aumento menor en abril-mayo de 1967. 30 de agosto de 1967. Mediodía. Unha fábrica de TNT abandonada. Un grupo de adolescentes, infiltrado na fábrica, descobre extraños símbolos pintados nas paredes de un dos búnkers. Había pentagramas e outros símbolos ocultos. Contaría Jason Collins, de 16 anos, máis tarde a un jornal local. E a escrita estaba nunha lingua extraña. Non parecía nenhuma lingua que eu coñecese. A policía chamada ao local encontrou aínda vestixios de incendios recentes e restos mortais de pequenos animais, probablemente utilizados en rituais. A avaliar pelo estado dos restos mortais, os rituais foron realizados a menos de unha semana. Aparentemente, algúns satanistas ou ocultistas usan este local para as súas cerimonias, conclui o xerife Johnson. John Keel, aínda en Point Pleasant a recoller material sobre o Mothman, inspecciona o búnker e tira fotografías aos símbolos. Máis tarde, escrevería no seu libro que algúns deles se asemellan a antigos símbolos sumerios e babilónicos asociados a divindades do submundo. Isto é apenas unha coincidencia ou existe algunha ligazón entre os rituais ocultos e as aparicións do Mothman? Questiona Keel. 15 de novembro de 1967, exactamente un mes antes do desastre. A residente local Dorothy Willis teve un soño extraño que máis tarde descreveu a John Keel. Vi a Ponte de Prata, dis ela. Estaba toda iluminada como unha árbore de Natal. E depois, de repente, comezaran a cair carros ao río. Muitos carros. E as persoas gritaban. Willis non é o único a ter soños semellantes en novembro e decembro de 1967. John Keel, no seu libro, refere pelo menos 5 persoas que relataron pesadelos semellantes antes do desastre. Unha delas é Marcella Bennett, a muller do cazador Thomas Bennett, que albellou o home en traza perto de súa casa. No meu soño, vi unha borboleta enorme pousada nunha ponte, conta. Cuando el abriu as asas, a ponte desmoronouse. Keel interpreta estes soños como manifestaciones de unha premonición colectiva de un desastre inminente. No seu libro escreve: existe unha ligazón entre o home en traza e estes soños proféticos? A criatura alertou para un desastre inminente, como acreditaban os indios Shawnee, 14 de decembro de 1967. Un día antes do desastre, o Consello Municipal de Point Pleasant reúnese para discutir a seguranza da Ponte de Prata. A ponte non foi concebida para suportar cargas modernas, diz o enxeñeiro Robert Carr, o mesmo que viu o Mothman no corrimao da ponte a un ano. Ya resistamos casos de vehículos de transporte a exceder o peso máximo permitido. A Cámara decide reforzar os controlos sobre o peso dos vehículos que atravesan a ponte e axilizar o proxecto da nova ponte. No mesmo día, Mary Heyer, do Point Pleasant Register, entrevista a John Keel,
que se prepara para deixar a cidade após quase un ano de investigación. O que achas do Mothman? Pergunta ela. Non sei o que é, responde Kiel honestamente, mas teño a certeza de que non se trata apenas de histeria colectiva ou de unha identificación incorreta de animais coñecidos. Há moitas probas, moitas coincidencias, é algo invulgar. Cuando cuestionado sobre o porqué de a criatura ter deixado de aparecer nos últimos meses, Kiel responde, tal vez a túa misa non estexa completa, ou, aínda non. 15 de decembro de 1967, 16:58, Ponte Silver, hora de ponta. Centenas de carros atravesan lentamente a ponte, regresando a casa após un día de traballo. Charles Baird, un vendedor de 27 anos de Galípolis, para nun semáforo á entrada da ponte. A súa atención é atraída por unha extraña figura de pé no topo de unha das torres de suporte da ponte. Parecía unha persoa, mas con asas. Diría máis tarde aos investigadores do Consello Nacional de Seguranza nos Transportes. Asei que era unha decoración de Natal xique. Ás 16:58, os condutores na ponte ouviran un son extraño, un son metálico alto e áspero, que facía lembrar un tiro de cañón. Un elo da corrente de suspensión da ponte, o mesmo 13º elo no lado leste onde os enxeñeiros descobriran fisuras, non suportou a carga e partiuse. En segundos, toda a estrutura da ponte desaba como un castelo de cartas. 46 persoas morren, caindo juntamente con os seus carros nas aguas heladas do río Ohio. Charles Baird, aínda parado no semáforo perto da entrada, ve a figura na torre abrir as asas e voar para lonxe, pouco antes de esta colapsar. Ten a certeza de que era o Homen Traza. 16 de decembro de 1967. Mañá seguinte ao desastre. Os servizos de resgate continúan as buscas por sobreviventes e pelos corpos dos mortos. A cidade de Point Pleasant está en xoque. O xornalista Ronald Mallet, que cuñou o termo Mothman há un ano, escribe un artigo para o Charleston Gazette intitulado «Profecía cumprida? Ligazón Ponte Monstro». No artigo, refere varios habitantes locais que asocian as apariciones do Homen Traza a avisos de desastres. Entre eles está Dorothy Willis, que relata un soño profético que teve. John Keel, ao saber da traxedia, regresa inmediatamente a Point Pleasant e comeza a recoller testemuños de persoas que viran o Mothman inmediatamente antes do desastre. Máis de 100 avistamentos da criatura foran relatados nos 13 meses que antecederan o colapso da ponte. Escrevería máis tarde no seu libro. E prácticamente todos ocorreran nun rayo de 24 kilómetros da Ponte de Prata. 20 de decembro de 1967. O Consello Nacional de Seguranza nos Transportes inicia unha investigación sobre o colapso da Ponte Silver. Os enxeñeiros descubriran que a causa do desastre foi un elo partido na corrente de suspensón debido á fadiga do metal. A ponte, construída en 1928, non foi concebida para suportar o peso dos automóveis e camións modernos. Esta é unha falla técnica provocada pelo desgaste natural dos materiais e pelo aumento das cargas, conclui o responsável da comisión, Edward Newton. Entretanto, en conversas informais, algúns membros da comisión manifestaran sorpresa pela precisión con que o local da ruptura coincidía con o local onde o enxeñeiro Carr tiña visto o Mothman un ano antes. O propio Carr, falando perante a comisión, dice: «Inspeccionei esta sección da corrente no día 15 de decembro de 1966. Había ligeiros sinais de desgaste, mas nada que indicase unha condición crítica. E no mesmo día vi esta criatura». Estes comentarios, é claro, non están incluídos no relatorio oficial. Desde janeiro de 1968, Igrexa de São Paulo en Point Pleasant. O pastor James Taylor dirixe un culto en memoria dos mortos no desabamento da ponte. Non podemos saber por que é que Deus permitiu que esta tragedia acontecese, dis, mas podemos encontrar conforto na fe e no apoio uns dos outros. Após o culto, algúns paroquianos partillan os seus pensamentos sobre a ligazón entre o Mothman e o desastre. Ele alertounos, dice Elizabeth Bennet, muller do cazador Thomas Bennet. Mas non compreendemos,
Só vimos o monstro, nao o prenuncio. John Keel, que estaba presente no culto, resistou estes testemunhos. No seu libro escrevería máis tarde: após o desastre da Ponte de Prata, os relatos de avistamentos do home en traza na zona de Point Pleasant prácticamente cesaran. Era como se a súa misión, alertar ou prever tragedias, tivese sido cumprida. 15 de janeiro de 1975, Nova York. A Saturday Review Press publica o libro de John Keel, The Mothman Prophecies. No seu libro, Keel reúne todos os relatos disponíveis de encontros con a criatura, incluindo documentos e relatorios oficiais, artigos de jornais e entrevistas con testemunhas oculares. Apresenta diversas teorías sobre a natureza do home en traza, desde psicológicas a paranormais. Se o home en traza era unha criatura biológica real, un fenómeno psicológico, unha manifestación de algo sobrenatural ou un prenuncio de desastre, tal vez nunca o saibamos, conclui. Mas a ligación entre as súas aparizones e a tragedia en Silver Bridge é demasiado forte para ser mera coincidencia. O libro tornouse un best-seller e chamou a atención para os acontecimentos en Point Pleasant. Nos anos seguintes, a cidade tornouse un local de peregrinación para investigadores paranormais e amantes do misterio. Point Pleasant, hoxe. Nas marxens do río Ohio, non moito lonxe do local onde se encontraba a Ponte de Prata, érguese unha estatua de metal do home en traza, unha figura con máis de 2 metros de altura, de asas abertas e ollos vermellos brillantes. Todos os anos, no terceiro fin de semana de setembro, a cidade acolle o Festival do Home en Traza, atraíndo millares de turistas de todo o país. Para os habitantes locais, a criatura tornouse un símbolo da cidade, mas moitos dos que a viran en 1966-1967 preferen non participar nestas festividades. Para eles é entretenimento, mas para nós é unha recordación do verdadeiro horror. Dis Linda Scarberry, unha das primeiras testemunhas da criatura, nunha rara entrevista. Aínda acordo a noite a ver aqueles ollos vermellos no escuro. A maioría dos residentes de longa data acredita que o Mothman foi un prenuncio da tragedia da ponte. Algúns afirman mesmo telo visto antes de outros desastres. O accidente nuclear de Chernobyl en 1986, o colapso das torres do World Trade Center en 2001 e o terremoto e tsunami no Japão en 2011. No entanto, non existen probas documentais fiáveis que sustenten estas alegacións. A fábrica abandonada de TNT onde a historia do home en traza comezou aínda existe, embora a maioría dos edificios teña desabado a moito tempo. As casas das almas asombradas, os bunkers de armacenamento de explosivos, tornáranse un local de peregrinación para aventureiros e cazadores de fantasmas. A nova ponte sobre o río Ohio foi inaugurada en 1969. Foi batizada de Ponte Memorial de Prata, en homenaxe aos mortos no colapso da Ponte de Prata. No entanto, os habitantes locais reférense frecuentemente a ela simplesmente como Ponte da Mariposa. Cada vez que paso pela nova ponte, non consigo deixar de ollar para o seu. Admite Thomas Bennett, o mesmo cazador que albellou o home en traza perto de súa casa. Non sei o que era, un pásaro, un anjo ou un demonio, mas sei que mudou esta cidade para sempre. A historia do home en traza continúa a ser unha das lendas urbanas máis famosas dos Estados Unidos, embora moitos céticos continúen a descartala como resultado de histería colectiva ou de unha serie de avistamentos erróneos. O facto permanece. Nos 13 meses que antecederan o colapso da Ponte de Prata, máis de unha centena de residentes de Point Pleasant e arredores relataron encontros con unha criatura misteriosa que parecía prever a traxedia inminente. Terá sido unha coincidencia? Ou existen fenómenos no mundo que transcenden a nosa comprensión? Esta questán permanece sen resposta. Todos os nomes, datas, lugares e acontecimentos desta historia son reais e están documentados. Algúns diálogos e descricións de estados emocionais foran reconstruídos con base en relatos de testemuñas oculares, mas sen a adizón de elementos ficticios ou distorzón dos factos. A historia do home en traza continúa a ser un dos capítulos máis enigmáticos dos anais dos fenómenos paranormais americanos, e embora ya teña pasado máis de medio século desde eses acontecimentos,
A que están sobre o que os residentes de Point Pleasant realmente viran en 1966-1967 permanece en aberto. Obrigado por ouvir. Se gostou desta historia, subscreva o noso canal para ficar a par das novidades. Partille a súa opinión sobre este caso incrível nos comentarios. Tal vez você propio teña testemunhado algo inexplicável?